Señora presidenta, señor Feijó, eu creo que hoxe a cuestión e o que vostede nos debe de responder é non que poden facer os demais por Galiza, sino que pode facer vostede por este país. Porque a realidade é que estamos xa no final desta legislatura e vostede presenta o peor balanzo desde o punto de vista económico e social da historia do noso país. Despois do seu paso polo goberno, Galiza está en peores condicións para sair da crise económica. E hoxe, señor Feijó, os galegos e as galegas non viven mellor que hai 3 anos, viven moito peor. Vostede, señor Feijó, esquécese das súas promesas. Vostede en campaña electoral prometeu acabar coa crise en 45 días e comprometíase a través dun contrato asinado cos cidadáns que iba a crear emprego e a poñer a Galiza na senda do crecemento económico. Mas sabemos cal é o resultado, señor Feijó. Estamos en recesión e Galiza é un dos territorios do Estado español nos que máis se ten incrementado o desemprego desde que vostede goberna. O mes de abril pechouse cun récord histórico de persoas sen emprego. Son xa 277.644. Segundo os últimos datos da EPA, un de cada 5 galegos e galegas en idade de traballar está sen emprego. Mas sabemos que vostede continúa impasível. Parece que este non é un asunto que vaya co presidente da Xunta de Galiza e semella que as decisións que adopta o seu goberno non teñen nada que ver coa evolución da economía e coa evolución do desemprego en Galiza. E mesmo frivoliza, señor Núñez Feijóo, cando hai miles de persoas que están pasando por unha situación realmente desesperada. Creo que se merecen algo máis do presidente da Xunta de Galiza que estar continuamente botando balóns fora e culpabilizando aos demais. A realidade, señor Núñez Feijóo, é que desde que vostede goberna, no noso país se incrementa o paro por riba da media do Estado. Mire, esta gráfica é a evidencia de cales son os resultados das súas políticas. Este era o incremento medio do paro en Galiza na legislatura no Estado na legislatura pasada. Este é, señor Feijó, este era o incremento medio en Galiza. Esta outra columna reflexa como evolucionou o crecemento do paro desde que vostede goberna. E vemos como no Estado hai un descenso e en Galiza se dispara. O seu logro, señor Feijó, é conseguir que se triplicara o incremento medio do paro do noso país e que medremos por riba da media do Estado. Mas vostedes sabemos, non quere asumir a realidade, non quere recoñecer o fracaso e o máis grave, non quere cambiar a política e continúa con unha estrategia que sitúa o noso país ao borde do precipicio. A súa obsesión pola austeridade está afogando a milleiros de persoas no noso país e está, desde logo, provocando máis paro, máis pobreza e máis desigualdade no noso país. Vostede olvídase de que a política de que os gobernos están para solucionar os problemas dos cidadáns e que os galegos e as galegas a vostede lle pagan para solucionar o seu problema e non estar constantemente buscando culpables fora do noso país. A verdade, señor Feijó, non sabemos que o que ten que pasar para que vostede se dé a conta da gravidade desta situación e que cambie o rumbo da política. Porque o emprego é un dereito e hoxe hai 277.644 persoas no noso país privadas deste dereito. O emprego non é un privilexio nin un luxo e, desde logo, vostede está sendo inútil frente á situación de crise económica. Nada máis e moitas gracias. Alégrame, señoría, que vostede por primeira vez, por lo menos nos últimos tempos, diga que estamos en recesión. Porque eso é unha constatación de un feito. Me alegra, señoría, porque si vostedes se deran conta no ano 7, no ano 8 e no ano 9, na situación na que estábamos, probablemente non estaríamos así. Cando vostedes gobernaban, o último ano o paro incrementouse, o paro registrado en 32%. Ahora se incrementa... Silencio, por favor. Segundo a EPA, si quere vostede coller ese tamaño, o paro, cando vostedes gobernaban o último ano, se incrementou un 50%, agora un 17,3. Vostedes estaban moi contentos co 50, nos estamos moi insatisfeitos co 17. Esa é unha importante diferencia. Se vamos a seguir traballando, como vostedes se poden imaginar, se España forma parte, se Galicia forma parte de España,
y España forma parte de Europa y estamos en la mayor crisis económica que recordamos, evidente que nos vamos a seguir trabajando, sin ninguna dúbida. Lamento que usted no exija al señor Almunia o que exija a 70.000 familias galegas que están con las preferentes o que exija a los 14.000 familias galegas que no pueden trabajar porque el señor Almunia está bloqueando constantemente cualquier propuesta de Taslis. O lamento, pero el nacionalismo galego es así. El Partido Popular, sin embargo, es de otro xeito. Señoría, a pesar de todo que usted diga, los datos acreditan que en plena crisis económica Galicia está gestionando mejor y con mejores resultados a educación, a sanidad y los servicios sociales. Sí, señoría. Tenemos el menor fracaso escolar desde hace 8 años. Con ustedes incrementaba el fracaso escolar y con nos disminuyó. Tenemos más ordenadores en las escuelas públicas y más idiomas en las escuelas públicas que en plena bonanza económica. Tenemos menos lista de espera en patologías urgentes que en toda la historia del Servicio Galego de Salud. Y estamos construyendo más hospitales en plena crisis económica que en toda la historia del Servicio Galego de Salud. ¿Ponemos a disposición de los galegos 5.500 plazas de servicios sociales? Sí, señoría. 5.500 plazas más que mientras ustedes gobernaban en plena bonanza económica y además deseando todo a deber. Eso es una importante distinción. Señoría, multiplicamos por 4 el número de dependientes atendidos en la comunidad autónoma. Señoría, estamos acreditando que en políticas sociales nos risga incrementamos un 11%, los comedores sociales un 29%, las ayudas a emergencia social un 3,6%. Señora, se estalló, chama a orden. Fuimos las pocas comunidades autónomas que subieron las pensiones no contributivas. Señoría, mientras ustedes sigan trabajando para su socio o Partido Socialista Obreiro Español, nos trabajamos para Galicia, una diferencia sustancial. Y como seguimos trabajando para Galicia, este mes, vamos a aprobar una ley. Señor Nogueira, chamo a orden. Social, a ley de inclusión social, comprendo que los temas sociales ni un interés, venga, sí. No, sí. A ley de inclusión social que supone 100 millones de euros en 3 años. En plena crisis económica, más gasto social, más inclusión social, más servicios sociales, más sanidad pública y más educación pública. Muchas gracias, señoría. Mire, señor Núñez Feijóo, hoxe creo que hai no noso país seguramente xa máis de 277.644 persoas que non teñen emprego. E o emprego non é unha estadística. E estas persoas están pasando por situacións realmente desesperadas. Hai xente que lle están quitando as súas vivendas. Hai persoas que teñen que ir aos comedores sociais porque non teñen recursos nas súas familias. Hai persoas que fan auténticos malabarismos para chegar a fin de mes. Creo que a situación é o suficientemente grave como para que o presidente da Xunta deixe de poñer excusas, de frivolizar coa realidade e, sobre todo, de seguir con unha política de mentiras. Señor Núñez Feijóo, vostede, que é o principal recortador dos servizos públicos, que está reducindo todas as partidas de inclusión social, non pode decirnos agora que unha lei sin orzamentos e sin base real vai a solucionar ningún problema. E, sobre todo, o que non pode vostede facer é seguir fuxindo sobre o debate do paro, porque vostede ten responsabilidades en calé a situación do sector naval. Non é culpa en exclusiva da Unión Europea. Que está facendo o goberno galego, señor Feijóo? Que está facendo vostede? Simplemente sinalando co dedo os culpables, pero esquivando as súas responsabilidades, que tamén as ten e que está incumplindo acordos. Silencio, por favor. Creo que vostede tamén ten importantes responsabilidades en que hoxe haxa sectores económicos nos que se podía estar xerando emprego e non o fai como é o sector eólico. Vostede non está poñendo en marcha ningún tipo de medida para que neste país silencio, por favor, as políticas, desde logo, de recuperación económica. E vostede fracasou porque nos dixo que co austeridades iban a solucionar os problemas deste país. E a austeridade está provocando máis paro. E sabemos que a austeridade do Partido Popular é unha austeridade selectiva. Recórtanse 10.000 millóns de euros en sanidade e educación para entregarlos a un banco privado. Silencio, por favor. Por un exministro. Silencio, por favor. Señora Pontón. Núñez Feijóo. Me vaya rematando, por favor. Silencio, por favor. Señor Rodríguez Miranda, chamo a orden.
Silencio, por favor, señora Pontón, vaya a rematar. Mire, señor Núñez Feijóo, simplemente para rematar, nos pedimos que se poñan no lugar das milleiros de persoas que se non teñen emprego, que recoñeza o fracaso da súa política e que, desde logo, este disposto a mudar. Vostede non pode continuar coa cantinela de que aquí as cousas van mellor, porque a realidade é que Galiza vai mal e coas súas políticas e coas súas decisións está fundindo a este país. Remate, señora Pontón. A súa responsabilidade, señor Feijóo, é poñer medidas sobre a mesa, é cambiar unha política errática que está fundindo a Galiza. E, señor Feijóo, se non está disposto a facelo, o mellor servizo que lle pode prestar a este país é marcharse. Moitas gracias, señora Pontón. Moitas gracias.